A Xunta vén de publicar a declaración de 29 zonas farmacéuticas especiais que establece apoios e medidas específicas para facilitar a viabilidade das boticas rurais co obxectivo de garantir a prestación farmacéutica a todos os galegos e galegas vivan onde vivan. En colaboración cos 4 colexios oficiais de farmacéuticos de Galicia e na procura de manter unha prestación farmacéutica de calidade e próxima ás diferentes áreas de atención continuada, a Consellería de Sanidade acordou establecer unha listaxe de localidades nas cales concorren unha serie de características xeográficas, demográficas e de tipo sanitario que as determinan como zonas farmacéuticas especiais. Así, 18 destas zonas corresponden á área sanitaria de Ourense, Verín e o Barco de Valdeorras e 8 á área de Lugo, A Mariña e Monforte de Lemos. Para a súa consideración como zonas farmacéuticas especiais, os colexios oficiais de farmacéuticos de Galicia e a Consellería de Sanidade acordaron unha serie de criterios entre os cales se atopan que a zona conte cunha densidade de poboación igual ou inferior a 10 habitantes por quilómetro cuadrado e que dispoña dunha única oficina de farmacia, que todos os establecementos farmacéuticos da zona estean en situación de viabilidade económica comprometida ou, no caso das farmacias do rural, que non resulte posible a rotación de quendas de garda. O acceso da poboación rural aos medicamentos e produtos farmacéuticos permite manter un nivel de atención sanitaria semellante aos de núcleos urbanos e este representa un dos puntos considerados clave para o mantemento e a consolidación da poboación no ámbito rural. Por este motivo, a declaración de zona farmacéutica especial suporá, entre outras cousas, a posibilidade de aplicar condicións especiais de distancia e tempo de acceso á oficina de farmacia durante a prestación do servizo de garda ou a opción de adoptar medidas especiais en relación coa prestación de atención farmacéutica nas residencias sociosanitarias de menos de 100 residentes. Ademais, a Xunta convocará este ano unha liña de axudas específica para garantir a viabilidade das boticas rurais instaladas nunha destas zonas.